Despois da andaina solidaria, a Asociación Chantada contra o Cancro participa esta fin de semana no segundo Congreso Provincial de Pacientes con Cancro e o seu entorno. Será en Lugo os días 10 e 11 de novembro. Somos unidos por el cáncer, que é así o título desta asociación. É unha asociación que traballa con enfermos de cancro e que, desde o primeiro momento que nos creamos a nosa, xa se puxo en contacto con nós, que quería colaborar con nós, enseguida se nos ofreceu a vir aquí a facer unha xuntanza. O primeiro que nos dixeron que, bueno, que tiñan un piso en Lugo para ofrecerlo a nós, para que a xente de enfermo de cancro que pudera utilizarlo, familiares, os propios enfermos, bueno, falamos así un pouco, fixemos puntos de vista distintos de como podíamos ir funcionando pouco a pouco. Unha das actividades conxuntas con esta e outras organizacións que traballan no mesmo obxectivo será precisamente este encontro aberto a todos aqueles que desexen asistir. É o segundo Congreso Provincial de Pacientes con Cáncer e o seu entorno familiar. Empezará o venres pola tarde e o sábado xa é todo o día. Haberá un montón de charlas, conferencias, mesas redondas, onde participará tamén o noso compañeiro. Este é o segundo e xa houve outro o ano pasado, onde asistiu xente da asociación. Dixo que foi moi interesante, polo tanto, animamos a todos os que queiran asistir que non o perdan. Hai que inscribirse ou algo? Non, non fai falta. Único si queren chamar o teléfono da asociación, pois para non levar cada un coche, poñernos en contacto e ir enchendo coches. Pero únicamente por eso. É totalmente gratuito. O colectivo creado hai un ano en Chantada para colaborar no apoio de enfermos de cancro e as súas familias participará nunha mesa redonda dentro deste congreso. Este congreso leva como título o cancro, un mar de sensacións. Vai a comenzar o venres día 10 con varios relatorios e un obradoiro de maquillaxe e cuidado da pel. Despois, o sábado día 10, ás 10 da mañá, pois será cando vai a ter lugar a mesa redonda onde vou a participar. E nela vanse tratar varios epígrafes que son equivalentes a unha persona que este padecendo cancro nos seus niveles da enfermedade, empezando desde o principio hasta que se soluciona ou hai un desenlace fatal. O primeiro epígrafe sería a frustración ante o diagnóstico. E despois, a segunda fase sería unha inseguridade ante o tratamento. Terceira fase sería unha fase de baches, fochas que se producen durante o tratamento. E a última fase sería o desenlace, o final do ben por morte ou ben por curación. E antes desta había unha fase tamén que lle chaman largo supervivinte, que se refiere a persoas que, como eu, están jubiladas, pero que siguen mantendo a enfermedade, ou xente que se logrou curarse totalmente e ora teñen que afrontar a vida para volver ao seu traballo, e senón enfrentarse a un proceso de búsqueda de traballo. Varios tipos de especialistas do ámbito sanitario, pero tamén de outras ramas, participarán neste encontro, que terá, ademais, un apartado dedicado ao cancro infantil. Pacientes, familiares ou calquera outra persoa interesada nesta temática pode acudir ao evento que terá lugar na Facultade de Enfermería do Campus de Lugo. Todo o mundo xa sabiu, xa fomos informando, e bueno, tamén no hospital, na zona sur de Lugo, deixamos moita información, e tamén, bueno, agora estamos aquí para difundir un pouquiño máis, e que se alguén quere vir con nós a Lugo, pois que nos pode chamar o noso teléfono, poñerse en contacto con nós, e organizámonos con coches. Nos por agora non fletamos ningún autobús ni nada, porque non había gran cantidad de xente, pero sí que vamos a ir directiva e algunas personas máis. O teléfono de contacto da Asociación Chantadina é o 683-277-135.